Baño de multitudes, o que se deron onte pola noite aos populares en Ribeira. O salón de actos da Casa do Mar quedouse pequeno para o acto de presentación da candidatura de Manuel Ruiz, o actual alcalde, que por cuarta vez consecutiva opta a reelección. Entre as autoridades convidadas, varios conselleiros da Xunta, os responsables de política social, Fabiola García, que pechará novamente a lista do PP ribeirense, e Mar, Rosa Quintana, así como tamén o vicepresidente e líder dos populares na Coruña, Diego Calvo. Na súa intervención, este último destacou a valía do candidato, para o que pediu apoio e conseguir así a tan ansiada maioría absoluta. É fundamental ter unha maioría suficiente para non perder o tempo nos plenos explicándolles o que se pode facer e eles que o saben votando en contra. Porque todo o resto de partidos o único que queren é sumar para que Manolo non chegue. Non queren outra cousa. Queren sumar para que Manolo non chegue. E nós vimos hoxe a presentar unha candidatura, a presentar un candidato, co orgullo de ter feito as cousas ben, coa ilusión como se fora o primeiro día, cun gran equipo, con moita ambición, e vimos a decir que nós queremos sumar para facer cousas polo noso concello. Na súa quenda, Manuel Ruiz fixo un pequeno repaso das actuacións realizadas nestes últimos anos, a pesar da crise e a pandemia vividas, poñendo precisamente fincapé na boa xestión realizada. Aínda así incidiu que lle quedan moitas cousas por facer para dar forma á nova Ribeira. Que a Ribeira Vella, o que xa existía, fora mellor para vivir que o que tiñamos. Por iso falamos de rúas peatonales, quen quera ahora volver a meter coches por Rosalía de Castro? Ou falamos de Carolinas, o que era Carolinas? Se estaba no centro do pueblo e tiña terra, pois ben, creo que a fase de esa Ribeira Vella de intentar embellecela acabou. E agora vou pola Ribeira Nova. E a Ribeira Nova significa volver a buscar dentro do plan xeral todos aqueles terrenos donde hoxe en día non está construído, pero non para que se volva a facer un novo Avesadas ou un novo Ribeira con calle de 8 metros, para que ali teñamos as verdadeiras zonas verdes, para que ali teñamos aparcamientos suficientes, para que ali teñamos calles de 18 e 20 metros e, sobre todo, teñamos un lugar non que nos podamos sentir orgullosos desa nova Ribeira. Aproveitouse tamén o acto para dar a coñecer as persoas que integran a lista coa que os populares concorrerán aos comicios de maio, cunha importante renovación nos primeiros postos con respecto a de 2019.